Señoras e señores, vai de baile. Volvemos agora, Marianes. Veña, corre, corre. Aquí estamos no vai de baile. Moi ben. Viches que salto din aí no platón. Estás en forma. Un día vou deixar os piños aí. Que vamos. Estás acostumbrado. Bueno, boas noites, que tal estamos? Moi ben, e ti que tal? Gusta o tema desta noite? Sí, moi bonito. É interesante, é moi necesario. Bueno, exactamente, necesario, sí, interesante, bonito non. Veña, presentación dos participantes no hai de baile. Primeiro lle temos que dar un forte aplauso a nosa charanga, que todos os venres fainos música en directo preciosa. E tamén os nosos suites que teñen un traballo moi complicado. Boas noites, Monse Rivera. Boa noite. Hola. Carlos José, boas noites. Hola. Enrique Penabad, boas noites. E Sonia María, boas noites. Hola, boas noites. Bailadores, atención que hai moitísima emoción. Xa son bellos coñecidos. Claro, por eso hai Son unha parellas. calidade excelente, excelente Sí. desta noite. Terceira semana xa chegan dende Arteixo os bailadores da Telleira. Abel e máis Susana. Terceira semana. Vámonos para E da outro outra lado. banda xa os veteranos. Quinta semana chegan dende Chapela, Isaac e máis Leti. Os chapeludos, forte aplauso para eles tamén. Moi ben, vamos alá entón. Colóquense, por favor, os de Arteixo. Cunha xota Vamos cos alá. bailadores da Telleira. Temos serás mañá. Mañán non hai serán que hai xornada de reflexión. E entón non hai serán? Pois non hai hoxe, o pasaron para hoxe. Ah, bueno. Na Non Ermida, en sabía o Pazos que de influía, Corderos. chegamos. Ay, bueno. Pois cadrou así, non? 1, 2, 3, Arteixo, comezamos. Cambio de pareja. Os chapeludos de Chapela. Cambiamos de ritmo, cambiamos de pareja. Volvemos con Arteixo. Bailadores da Telleira. Baile, baile. Cambio. Arella Nova. Chapeludos adentro. Bravo Arteixo, ahí va. Chapela.
Chegamos ao final, agarrado a túas parellas. Quería me casare. Aí está, sabémola. Todos. Teño roupa, eu quería me casare. Miña nai non teño roupa, casa a miña filla casa, que unha pedra tapa a outra, casa a miña filla casa, que unha pedra tapa a outra, para vir a xunta a min, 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 para vir a xunta a min. Moi ben, charanga de baile. E os bailadores que son auténticamente formidables. E que temos grandes bailadores en Galicia. Estes rapaces, e estas rapazas. Fantástico. Bueno, entón non queda máis. Mucha, Nucha. ¿Qué pasó, Galloso? Que pasa?